nestas xornadas. Eu vou vos dar algunhas pinceladas ao redor do Pazo de Meirás. Pensade que o Pazo de Meirás ten 37 veráns que pasa Franco en vida, e logo temos outros casi 50 anos de impunidade da man chamada transición e todo o que acontece despois. Entón, a ver, que teñades así algunhas pinceladas das cuestións que logo van a ser determinantes no proceso da transición española, do que acontece ao redor da ciclovías. Bueno, en primeiro lugar, os poño esta diapositiva, porque este é un impreso oficial, vedes que ten unha numeración, son impresos editados polo gobernador civil, polo goberno civil da Coruña, no ano 1938, que ten como fin identificar as persoas con nomes e apellidos e as cuantías que vai aportando cada unha das persoas en toda a provincia da Coruña. Este é un impreso do Concello de Fene, pero en calquer concello da provincia da Coruña se emitiron impresos como estes. Algúns concellos os conservan, outros non, pero temos recopilados de algúns. Quero dicir, como característica fundamental, o Pazo paga o pobo, vale? Incluso paga con transferencias directas que fixeron os concellos da provincia da Coruña. Esta imaxe que tedes aí corresponde ao plano que se fai con motivo da adquisición do Pazo de Meirás por esa Junta pro Pazo del Caudillo. Vedes, se algún coñece o Pazo de Meirás, vedes que non ten nada que ver ca finca como está, digamos, disposta na actualidade. Vedes que ten unha forma moi irregular. Esa finca era originaria da familia Pardo Bazán e ten aproximadamente unhas 6 hectáreas de extensión. Esta é unha foto máis actual da conformación da finca. Vedes que ten unha parte máis rectangular, unha ampliación que, que vedes na imaxe aí son unhas 10 hectáreas de terreno, de acordo? Digamos, esa sería a configuración que vistedes no plano, ou a contorna que está dentro desa liña vermella, vale? E iso é o que adquire a Junta pro Pazo do Caudillo en 1938. As fincas que quedan fora desa contorna van a ser incorporadas con outras escrituras a maiores que logo van a conformar esa finca máis rectangular que digo para que vos ubiquedes, de como funcionou todo isto desde o principio. Ben, a primeira das escrituras que coñecemos, eu cando me poño a investigar Meirás, ao redor dos anos 90, que comenzo co tema de Meirás, o único documento, digamos, fehaciente sobre o Pazo de Meirás era esa escritura que tedes aí, que vedes que do ano 1941, o compro aí por algún sitio, entre 1941 e 1942 é cando se protocoliza todas esas fincas que vos comentei e que se poñen todas a nome de Franco. Sempre actuando, vedes, a Pedro Barrieda da Maza, con un poder notarial de Franco, en este caso e no resto, donde vai a actuar en nome do propietario Franco e vai a inscribir no registro da propiedade a nome de Franco o Pazo de Meirás. A mí sempre me chamou moitísimo a atención en todo o proceso de investigación sabemos que Franco vai tomar posesión no ano 38 do Pazo de Meirás, como o Pazo de Meirás non se protocoliza a nome de Franco hasta 1941. E ademais, incumplindo esa machacona propaganda franquista de el Pazo de Meirás foi un agasallo del pueblo gallego al su amado líder e demais, e o que nos atopábamos como documento oficial que protocolizaba o Pazo de Meirás como un ben de Franco era unha escritura de compraventa ao uso. Non había... Entón, realmente o que fixemos foi investigar todo isto, non? Que é o que pasou alrededor desta adquisición. Que saibades que en ano 1941, claro, como todas as escrituras de compra-venta, alguén compra e alguén vende, non? Quen vendía? Pois Manuela Esteban Collante Sandoval, vale? Por que Manuela Esteban Collante Sandoval? Porque o Pazo de Meirás fora de Emilia Pardo Bazán, que morre no ano 21, de acordo?
No ano 36 morre o seu fillo e o seu neto, e nin por arriba, nin por abaixo tiña máis descendencia, Emilia Pardo Bazán. Co cada altura do ano 38, Manuela Esteban Collantes, que era a viúva do fillo de Emilia Pardo Bazán e a nai do neto de Emilia Pardo Bazán, é a propietaria do pazo. A propietaria, entre aspas, despois veremos por qué. E, por outro lado, Francisco Franco Bahamonde actuando no seu nome, Pedro Varía da Maza, con un poder notarial. Ben, por que conseguimos, porque isto, claro, isto que vos vou a contar a partir de agora estaba tapado, e ben tapado, vale? Por que o conseguimos? Bueno, pois conseguimos por isto, pola movilización social, porque hai memoria alrededor do Pazo de Meirás, e cada vez que, desde a Comisión pola Recuperación de Memoria Histórica ou desde o movimento memorialista, se deron pasos no sentido de reivindicar, a sociedade sempre estivo presente. Isto é un acto no Teatro Colón da Coruña, un acto reivindicativo para presionar ao Estado para que presentara por aquelas alturas a demanda civil correspondente para reclamar o Pazo de Meirás. Acudiron a ese acto unhas 1000 persoas, pero viña precedido de outros moitos actos, de moitas outras actividades, que tiñan, bueno, outro día comentábamos en Bruxelas, non? 3 patas fundamentais. A investigación, o sea, a documentación do espolio, que non foi para nada sinxela, porque, como vos digo, estivo tapada e ben tapada por o propio réxime, que se encargou de que os documentos que os comprometían e que demostraban o espolio do Pazo de Meirás estiveran a recaudo, non? E a divulgación dese espolio, é imposible que unha sociedade poida ter opinión sobre algo que está profundamente manipulado por un réxime que construiu un relato sobre Meirás ao servicio de Franco, e donde a verdade intentaba agocharse. É dicir, o coñecemento e a divulgación desa verdade, en diferentes actos, actividades, conseguiu que a posición mudase ao respecto do Pazo de Meirás. Incluso o propio Partido Popular de Núñez Feijóo tivo que mudar a súa posición. É dicir, donde decían aquí isto non se investiga, aquí non se toca, isto non hai que revolver no pasado, vironse obligados a constituir unha comisión de expertos. Aí vedes que eu estou co secretario de Estado, en aquel momento era director xeral de Memoria, Fernando Martínez, que ten o traballo de Meirás, é o que lles interesaba en aquel momento, porque efectivamente aí resumíase todo o traballo documental de investigación do Pazo de Meirás. Por lo tanto, divulgación, investigación e reivindicación foron as 3 claves deste proceso. E a partir de aquí ven o seguinte, que é a escritura. A escritura de verdad que fixeron desaparecer no ano 1938. Cando presentamos ese volumen documental, nos dedicamos, se ledes a primeira parte do libro, dedicamos moitísimas páxinas a demostrarte a existencia de outra escritura anterior a esa, de 1941, que era donde protocolizaron realmente o Pazo de Meirás, no ano 38, cando adquiren a través desas suscripcións e de aportacións da xente. Pero que era imposible acceder a ela, porque eso debía de estar no arquivo de protocolos notariais, era imposible que un ciudadano normal le deran acceso a eso. Entón, convencimos o Estado de que esa escritura existía, e o Estado puxo resortes a funcionar do Estado e atopou a escritura. Que é esa que tedes aí en pantalla, a cabeceira. Como cuestións fundamentais, pois 5 de agosto de 1938. Esa é a data da primeira escritura que despois quixeron facer desaparecer do mapa. Quen actúa? Manuela Esteban Collantes e Sandoval, a mesma que vimos actuar en 1941. Actúa tamén, igual que na outra de 1941, Blanca Quiroga, que é a filla de Emilia Pardo Bazán, a única filla que quedaba viva en aquel momento, e esas 3 persoas en nome da Junta pro Pazo del Caudillo.
Pedro Valera da Maza, Rafael Río y Díaz, que era un banqueiro coruñés, e Alfonso Molina Brandal, de acordo? O precio de compra do plano que vos enseñei ao principio, de acordo? Esa finca de 6 hectáreas, cas torres e demais, 406.346 pesetas. A outra de 1941, 85.000 pesetas, se vos fixastes. Que pasou de 400.000 a 85.000 pesetas, vale? Co fin de que sexa donada ou regalada al generalísimo y jefe del Estado Nacional. Dilo claramente, verdad? Eso comprometía o futuro da propiedade e por eso fixeron desaparecer esta escritura e volveron a levar a vendedora que xa vendera, vale? A vender o que xa venderon ao mismo comprador actuante Pedro Valera da Maza. Por eso o feito de facela desaparecer. Pero é que hai outra cuestión que é determinante. Cando vos decía antes, Manuel Esteban Collantes era propietario do Pazo de Meirás. Bueno, con unha excepción que vos comentarei agora. Este é outro protocolo notarial, pero de 1940. Sabedes que unha das cousas para que un sexa propietario dunha herdanza é tomar posesión da herdanza. É dicir, que en heredara, sabedes que hai que pasar por un notario para tomar posesión do ben que heredas, vale? Se non tomas posesión, por moito verdadeiro que sexas, non eres propietario do ben que se trate, de acordo? Bueno, pois, Manuel Esteban Collantes, que era a suposta propietaria, en 1938 non pasara pola notaría, e, polo tanto, non tomara a posesión do Pazo de Meirás. Entón, que fixeron? En este proceso que se dá entre 1938 e 1941, os listos lle din a Franco, mira, tal e como tes a escritura, cando ti morras, o pazo é de patrimonio nacional. O sea, non hai... É dicir, lle compran un pazo al jefe do Estado, lle entregan ao jefe do Estado, cando morre o jefe do Estado, a jefatura do Estado é un ben público, vale? Entón, isto tens que reconvertilo, se queres que sexa un ben privado, tens que leválo a escritura pública, pero con unha compraventa entre particulares, vale? Entón, o primeiro que fan, levar a Manuel Esteban Collantes a que tome posesión da herencia. E cando fai? En 1940. E despois fan a escritura en 1941. Que fai a sentencia do proceso de Meirás? Bueno, anula a do ano 38, porque efectivamente a compradora non podía vender, o sea, a vendedora non podía vender, vale? E anulan a escritura de 1938, pero anulan esta tamén, a de 1941. Por qué? Porque é unha compravenda simulada, claramente. Entón, a primeira anulan por falsa e a segunda anulan por compravenda simulada. Aí entraríamos entón ahora de que narices é o Pazo, non? Bueno, pois vamos a verlo a partir de agora. Neste proceso que se van a dar nos 37 anos que Franco veranea no Pazo de Meirás, vai haber un ente público que vai a ser determinante a hora de xestionar a propiedade do Pazo de Meirás. Pensade que na sentencia unha das razóns polas que volve ao patrimonio público é porque o Pazo de Meirás é, a todos os efectos, unha residencia oficial da xefatura do Estado. E que vai a xestionar de maneira... Habrá outros entes públicos, pero que vai a ser, digamos, o principal xestor do Pazo de Meirás, que tiñan as competencias de xestionar, digamos, bueno, todos os bens, os usos da xefatura do Estado, que é a Casa de Civil, de súa excelencia, o jefe del Estado, generalísimo dos ejércitos. Vale? Este que vos puxe na marxen dereita é un estadillo de entradas e saídas, un control de accesos, vale? Da Casa Civil no Pazo de Meirás. En concreto é de xullo de 1947. Non sei se se ven moi ben, pero aí abaixo pone el Palacio del Pardo. E se vos fixades ben, pon tachado lo del Pardo e pon arriba Meirás. Vale? Por que? Porque utilizaban os mesmos estadillos en el Palacio del Pardo, pero neste caso os usaban en Meirás, vale? Por que? Porque o Meirás funcionaba como unha dependencia máis del Palacio del Pardo. Nadie dubida que o Palacio del Pardo é un ben público ligado ao patrimonio nacional, verdad? Bueno, pois este ente público vai a organizar que esa residencia tenga un carácter tamén de funcionamento de carácter oficial. Pues,
A ver, Franco estaba bastante illado desde o punto de vista internacional, pero hubo algunha visita internacional de algún rei, alguna xefatura do Estado. Esa imaxe, por exemplo, dos anos 40, do rei Abdullah, vale? Que visita o Pazo de Meirás, hai unha recepción oficial, incluso unha comida de gala no Pazo de Meirás co rei Abdullah. Vedes que había recepciones oficiales, consellos de ministros, vale? Incluso, se lembrades, en 1974 Franco vai a ter unha tromboflebite e vai a delegar temporalmente a xefatura do Estado. O Consello de Ministros que se celebra, Meirás se celebrou un Consello de Ministros todos os anos desde o ano 1946 ininterrumpidamente hasta 1975. Pois o do ano 1974 o vai a presidir Juan Carlos Borbón porque en aquel momento era provisoriamente xefe do Estado, asumiu temporalmente a xefatura do Estado e preside nunhas dependencias oficiales do Estado un Consello de Ministros. Ningún xefe de Estado celebra na súa casa ningún Consello de Ministros, celebra en sedes oficiales, non? Ben, entón, volvendo a esa Casa Civil de su excelencia, el jefe do Estado, escollín este documento, foi un dos que se aportou no suite, pero hai centos e centos e centos. Este, en concreto, é do exercicio 1964. Vedes que unha das características é este, digamos, un resumo comentario do arqueo de caixa da Casa Civil. Vedes que entre eles hai unha partida que se chama Residencia de Verano, o sea, estaba dentro do funcionamento Meirás como un instrumento de funcionamento da Casa Civil. Pero, e ora, vamos a ver como casa isto ca transición, é dicir, por que este pazo, que tiñan todo ben preparado, armado, como consiguen que a transición pase a Carmen Franco, Carmen Polo, ¿no? A familia do dictador. Vedes aí abaixo que pone el Intendente General de la Casa Civil y su excelencia del Jefe de Estado, Fuertes de Villavicencio. Fernando Fuertes de Villavicencio. Era o xefe da Casa Civil de Franco, persona de confianza xunto con Ricardo Catoira. Ricardo Catoira era o secretario desta Casa Civil, un coruñés tamén da confianza plena de Franco, vale? Bueno, pois esta persoa fixadvos onde vai aparecer. Este é, vedes, escritura de protocolos de operacións particionales. Esta é a herencia que van a tomar posesión cando a familia Franco, tras a morte do dictador, van a pasar polo notario para tomar posesión da herencia. Franco fixera testamento en 1968, testamento de propiedades, testamento político fixo en 1969, otorgando a xefatura de Estado a Juan Carlos Borbón. Un ano antes fixera testamento político, perdón, de propiedades, vale? E vedes aí que vai aparecer, vai a lembrar uns albaceas da súa herencia. Entre eles vai estar este lentísimo señor don Fernando Fuertes de Villavicencio, o señor que vai actuar como albacea de Franco e que era o xefe da Casa Civil. Que vai a pasar ca Casa Civil de Franco cando morre Franco? Pois a Casa Civil, a Casa Militar e a Casa do Príncipe, que era a que usaba para xestionar o Borbón, as van a refundir en unha sola e as van a subrogar nunha nova que se vai a chamar Casa Real. E a Casa Real vai a ter as súas dependencias, como tiña a Casa Civil de su excelencia, el jefe del Estado, en el Palacio de Oriente de Madrid. De acordo? E Fernando Fuentes de Villavicencio vaise incorporar na estructura de Patrimonio Nacional. E Ricardo Catoira, outro secretario, que vai ser o responsable de Palacios, ademais. Entón, dentro dese entramado, van a conseguir fazer valer esa escritura de 1941. E esa compravenda privada a van facer valer e van a conseguir transmitir, porque eles son os albaceas e encargados de repartir da herencia, para que o pazo pase privativamente aos Franco e non entre Patrimonio Nacional como o ben que tiña que ter pasado ao Patrimonio Nacional. De acordo? Esa foi a transición. Por iso, cando me falan da transición, digo a mal chamada transición, porque realmente foi unha transacción.
o tuveron armado moi ben armado, non? Outra das cousas que vos quería comentar, cando vos enseñei esa forma rectangular do Pazo de Meirás, realmente non eran as únicas propiedades que tiñamos Franco e Meirás tomadas desa maneira privativamente, o sea, levadas a escribir como ben privado. Había fora de muros do Pazo de Meirás outras 8 hectáreas de terreno, o sea, prácticamente outro tranto de terreos e de bens inmóviles que formaban parte do patrimonio dos Franco Meirás. A partir da morte de Carmen Polo en 1988, o Marqués de Villaverde vai a ter moito interese en facer caixa con esos outros bens que se van a dar en Meirás. Por iso, eu digo, en Meirás chegamos, pero chegamos tardísimo, os francos xa se encargaron de facer caixa. E iso vou dedicar uns minutos a partir de agora para que vexades. Vedes, esta é unha foto do Pazo de Meirás, que non ten nada que ver ca actualidade, porque agora todo está organizado ao redor, non? Pero esta é unha foto, quero lembrar, ao redor de 1958. Vedes unha edificación aí arriba, na parte exterior, na parte superior, que era o acuartelamento de tropas que servían a Franco, garantían a seguranza de Franco no Pazo de Meirás cando viña a pasar os veranos. Un acuartelamento que despois foi ampliado. Ese acuartelamento, tedes aquí unha foto dos anos 90, do estado de abandono absoluto no que estaba o acuartelamento, e que serviu xunto con outras propiedades que tiñan os Franco por Meirás para facer caixa. O sea, dito en plata, os Franco no ano 90-91 venderon un acuartelamento da Garda Civil e o convertiron en recursos económicos para eles. Debe de ser o único caso no mundo que existe que se vende un acuartelamento de tropas públicas pola familia do dictador que se beneficiou desa propiedade. Outro dos bens que este sigue en mans da familia Franco. Sigue en mans, vedes, vou dicir por que sigue en mans da familia Franco. Vedes, a propiedade que está dentro do cor vermello, da cor vermella, é a propiedade que recuperou provisoriamente o Estado nesa sentencia do Pazo de Meirás. Pero vedes que queda unha lingua de terreo no frente, na fachada. Esa finca ten unha historia alucinante, porque, así para unha pincelada rápida, como o sistema no ano 38, 39, 40 e 41 para tomarte a terra era collerte a punta de pistola, levarte a unha notaría a firmar, o propietario desa casa que vedes aí fora, dicís, como carallo deixaron esa propiedade aí fora? Porque ese señor estaba emigrado en Estados Unidos e non había maneira de poñerlo por unha moneda e levarlo para a punta de pistola en unha notaría. Entón non se pudieron facer a casa esa. Despois, no ano 62, volve da migración e xa utilizan outros métodos e consiguen facerse ca casa. Pero non será hasta o ano 1962. Bueno, esa casa se reforma despois con fondos públicos. De feito, é a última obra que fai o Estado de Meirás, a reforma desa casa. É unha casa que lle coñecerán como a Casa das Cunchas, porque está toda revestida no exterior con cunchas en forma de vieiga, porque foi un capricho de Carmen Polo. Bueno, pois esa casa ainda sigue hoxe en mans da familia Franco. E non fixeron caixa con ela porque non a podo recalificar, porque taparía, se organizas esa parte, taparía o frente das torres, e, por lo tanto, non se permite recalificar. É das poucas fincas que lles quedan aos Franco en Meirás, por esta cuestión, porque están sin recalificar, pero tiñen a venta, é dicir, que queda a comprar está a venta, non? E estamos exigindo constantemente ao Estado que remate a operación e que presentar a demanda correspondente sobre esa casa, porque efectivamente son procesos diferentes, requieren demandas diferentes, pero hai que presentar a... Bueno, aí vedes as cunchas, que vos comentaba con anterioridade, un hórreo que se expoliou da provincia de Pontevedra nos anos 60, que acabou en Meirás. Bueno, a outra vista da Casa das Cunchas, para que teñades unha visión, a estrada que se veía na plano, e aquí veríamos as torres.
Logo, hai outra cuestión que quería facer algún comentario. É esta. Esa é a habitación de Franco. Bueno, este é o incendio que se dá en Meirás en 1978. O incendio que se fai, digo porque se provoca polo Franco en 1978. Pensade que a altura, o Pazo arde a noite do 18 ao 19 de febreiro de 1978. Pensade que é o que acontecía o 18 de febreiro, no mes de febreiro do 78, non? Un mundo incerto para os Franco, para a familia Franco. En ese momento estaban a facer caixa, e tiñan, medo de que efectivamente a cousa derivara en un proceso que o rematara con eles no exilio, non? É dicir, que acabaran expulsados. Era un momento tremendo. En Meirás, eles estaban protegidos, en Meirás non houve transición. En Meirás houve un funeral por a memoria de Franco hasta Antonte. En ese momento en Meirás, as autoridades civiles e militares viñan ao Pazo de Meirás a recibir a Carmen Polo, cando viña a Meirás, a viúva. Pensade que no ano 75 unha das primeiras decisións que se adoptan é elevar o espolio de Meirás á altura de nobleza. Créase o señorío de Meirás con grandeza de España se lle otorga a Carmen Polo, a viúva do ditador, a filla danlle o título de a duquesa de Franco. Quero dicir que era un momento incerto, pero Meirás tiñan protección. Entón, unha semana antes do incendio vese camións militares e non militares sacando todo tipo de bens do Pazo de Meirás. Ese sábado da noite o Pazo arde. Sobre a versión no incendio do Pazo de Meirás, tedes aí máis fotos, hai realmente tres versións. A dos fachas, que foi un atentado do Rogerío todo contra a familia Franco. Hai, por lo tanto, un atentado. Hai a versión oficial, que foi a dun cortocircuito, e a versión real. Digo real porque hoxe en día podese contrastar con evidencias de que o incendio foi provocado. Por que foi provocado? Que intención tiñan os Franco provocar un incendio en Meirás? Primeiro, expoliarlo. Sustituíron as obras de arte por outro tipo de obras, e as colocaron no mercado internacional negro de obras de arte. Logo aparecer por aí, sabese que iso saliu de Meirás en condicións extrañas e que os Franco fixeron caixa con eso. Pero, sobre todo, por que fixeron caixa, ademais de eses bens que expoliaron? Por isto outro que coñecimos durante o xuicio. O Pazo de Meirás tiña 2 seguros contra incendios, a alturas do ano 1978. O documento, editades o documento de cabeceira da ata de peritación de danos, é o acordo que chegan as compañías de seguros para indemnizar a familia Franco. Pois 13.500.000 pesetas do ano 1978, que non é unha cuantía nada despreciable para a época, non? Co que imaginadvos o objetivo cumprido, conseguiron facerse e colocar no mercado do negro as pezas de valor do Pazo de Meirás e facer caixa, como podedes ver, non? Para rematar, en que situación temos o Pazo de Meirás na actualidade? Outro día comentábamos que o Pazo de Meirás requiere ainda de compromiso, requiere de movilización social. E por qué? Por 2 cuestións fundamentais. En primeiro lugar, porque non temos nada gañando ainda, definitivamente. O Pazo de Meirás é, por decisión judicial do Estado, de xeito provisorio hasta que haxa resolución definitiva. E que falta para resolver definitivamente o Pazo de Meirás? Unha sentencia do Tribunal Supremo.
o Tribunal Supremo ten que decidir sobre a propiedade, o sea, se sigue en mans do Estado ou é do Franco, e se sigue en mans do Estado ten que decidir outra cousa que non é menor, que se o Franco teñe dereito a unha cosa que xurídicamente se chama liquidación del Estado posesorio, que traducido ao cristiano é o dereito dos Franco a ser indemnizados. Se esta propiedade que tuveron do Paz de Ameiras foi de boa fe ou de mala fe, se é de boa fe hai que indemnizalos máis, se é de mala fe hai que indemnizalos menos, pero ten que determinar todas estas cuestións. Co cal, agora mesmo, na sentencia a última das sentencias, que é da Audiencia Provincial da Coruña, mantivo a propiedade ao Estado, pero modificou ao da liquidación do Estado posesorio. Recoñeceulles o dereito a ser indemnizados desde 1975 de boa fe. Entón, a ver, en este aspecto pinta mal desde a perspectiva do Tribunal Supremo, co cal teremos que dar unha nova batalla seguramente ao Meirás. E logo, outra batalla que non é menor, que é sobre o relato. Algo que apuntaba Eric na súa presentación. Desde o Estado, fixadevos, mirar a historia, fixemos unha cosa moi rápida, unha pincelada moi rápida, pero fixadevos que se algo representa o Pazo de Meiras durante os 37 veráns é un espazo de impunidade, de abusos do franquismo. E se algo representa os case 50 anos tras a morte do ditador é a impunidade, por lo menos durante 47 anos. A impunidade do franquismo en Meirás que só se moveu a ficha porque a movilización social, a reivindicación e a investigación social fixo que non lles quedara outro remedio que avanzar na normalización dese espazo como un lugar de memoria democrática. Pero o que non se pode barrer con plumazo é a historia e intentar poñer o traballo dun Estado modélico cando, home, Meirás calquera cousa é debatible, pero que hubo a actuación dun Estado modélico en Meirás ni nos 37 anos ni nos 47 seguintes, non? Entón, o Estado agora ten tamén unha batalla polo relato, sabedes que nos enfrentamos ao Estado recentemente ás portas do Pazo de Meirás porque non aceptamos ese relato por parte do Estado, porque é falso, é un relato falsario, e creo que aí van a estar o futuro do Pazo de Meirás a batalla neses dous campos fundamentais. E nada, calquera cousa que querades comentar, tanto do cárcere como do Pazo, a vosso dispor.